É para mí moi grato, como para toda a familia, saudar a iniciativa didáctica de, máis unha vez, dar a coñecer a obra do meu pai. Os meus parabéns, por tanto, á Federación de Asociacións Culturais Galiza Cultura por continuar un labor de información e de divulgación ao que meu pai tamén se sumou, sobre todo unha vez xubilado da Universidade en 1980, con todo o afán e o interese. Nesa década final da vida, sei que interveu en moitísimos actos organizados por asociacións culturais de todo o país. Na familia tiñamos temor de que non levase ben a súa retirada das aulas, por mor da xubilación obrigada aos 70 anos, mas foi unha satisfacción enorme comprobar como el continuou a traballar e a publicar en todo ese tempo e como foi requerido, como dixen, para conferencias e actos públicos dun cabo a outro da Galiza. Moitas grazas, pois, por dar a valer e mesmo tamén por descubrir tantos aspectos da obra de Ricardo Carballo Calero, como obra de investigación científica e como obra de creación literaria. Sei que María Pilar García Negro e máis Manuel Castelao Meixuto son bons coñecedores da súa obra e sempre atentos á súa análise e á súa difusión. Obrigada a ambos e un saúdo moi agarimoso a todas e todos os que podan ver este vídeo didáctico sobre Ricardo Carballo Calero nunha data particularmente emotiva, pois lembramos este 25 de marzo o 31 aniversario do seu pasamento. A vida de Ricardo Carballo Calero resume perfeitamente un século XX cheo de acontecementos históricos realmente rechamantes e decisivos. Podemos, xa que el naceu en 1910 en Ferrol e faleceu en Santiago de Compostela en 1990, por certo, 1910, Cometa Halley, que reaparece na fin da vida del en 1986 e tamén como un percurso estelar, un percurso no firmamento, pois digo que a vida del contempla acontecementos tan significativos como a Primeira Guerra Mundial, 1914-1918, xa dentro do Estado español os derradeiros anos da Restauración e a súa desembocadura na ditadura militar de Primo de Rivera en 1923, ao cambio de regime en 1931, por tanto, a Segunda República Española, todo o tormento e a tormenta da Guerra Civil, 1936-1939, o que podemos denominar Segunda Guerra, isto é, unha posguerra absolutamente inclemente e represiva, e concluiríamos este percurso en clave española e europea, sen esquecermos, que non o citamos, a Segunda Guerra Mundial, 1939-1945, mas digo que concluiríamos este percurso histórico coa mención do regime a partir de 1975-76, a monarquía parlamentar, a promulgación da Constitución Española en 1978 e do Estatuto de Autonomía galego en 1981. Todo isto vai ter, todo isto que acabamos de citar, directa influencia ou determinación na vida e na obra de Ricardo Carballo Calero. Ele é un neno nado en Ferrol que ten que vir examinarse a Coruña, porque en Ferrol non había daquela instituto, e mesmamente vai realizar o seu exame de ingreso ao bacharelato neste lugar onde o profesor Manuel Castelao Meixuto e eu nos encontramos, exactamente neste lugar, neste salón de actos do Instituto Eusebio da Guarda, chamado daquela Instituto Xeral e Técnico, e en feliz premonición quen vai ser un dos seus examinadores, Xoán Vicente Viqueira, o grande escritor galego, filósofo e pedagogo, que o agarimou con unha ollada benevolente. Tamén aquí na Coruña, da mao de seu pai, vai ver na rúa un señor
moi vello e moi pequeno, nada menos que era don Manuel Murguía. Parece que son signos que van propiciar que este neno, este rapaz, xa feito bacharel en 1926, ingrese na Universidade de Santiago de Compostela para cursar estudos de Dereito, mais axiña xa se vincula ao Seminario de Estudos Galegos. Que era o Seminario de Estudos Galegos? A universidade en paralelo, a Universidade Galega, que porfía en estudar, en facer avanzar o coñecemento científico, artístico, literario, vinculado, relacionado coa Galiza e desde a Galiza para o mundo. Carballo Calero é abogado daquel propio chama Xeración da República, culmina os estudos en 1931, vai despois ultimar tamén os estudos de Filosofía e Letras, a súa verdadeira vocación, e cando está xa prácticamente coa cátedra de Lingua e de Literatura gañada en Madrid, ou a piques de obtela, en xullo de 1936 estala a guerra civil provocada por un levantamento militar, alístase no exército legal, no exército da República, iso vai provocar unha ausencia forzosa da súa terra, da súa nación, da Galiza, durante 5 anos, non poderá voltar até 1941, despois de 2 anos de cárcere en Jaén e despois de ter sido condenado, tal e como o fiscal así valorou, por separatista. A volta, el só pode agarrarse, por así dicer, á súa memoria e a unhas firmísimas conviccións democráticas, nacionalistas, porque el xa nese período de formación foi un rapaz en contacto cos mestres, con Risco, con Castelao e Otero Pedrallo, nomeadamente, con Florentino Cuevillas, isto é, cos grandes protagonistas e facedores do nacionalismo galego de preguerra. Esta convicción nel vai ser firmísima e en tempos absolutamente desolados el vai continuar escrevendo, non publicando, porque non había onde, vai continuar cultivando a arte literaria galega e despois xa poderá, unha vez recuperados os dereitos civís mínimos por lle seren os antecedentes penais cancelados, xa na década dos anos 60, poderá opositar de novo a unha praza no ensino público, conxuminar este labor coa súa docencia na Universidade de Santiago de Compostela, de Lingua e Literatura Galega, e finalmente obter a cátedra destas disciplinas en 1972. Mais a súa xubilación en 1980 non significa en absoluto un remate da súa actividade, senón un reencontro con aquel Ricardo Carballo Calero novo, xoven, rapaz, inflamado e entusiasmado de amor a Galiza e de trocar este amor en obras, no seu caso, obras científicas, obras sobre a historia da Galiza, obras literarias e obras, por suposto, tamén de creación. Todo este percurso da historia da Galiza, Irmandades da Fala, Seminario de Estudos Galegos, Nacionalismo Galego, Partido Galeguista, e despois xa o nacionalismo galego contemporáneo e toda unha serie de asociacións de rede, de asociacións culturais, pedagóxicas, lingüísticas, tivo todo neste período final da súa vida nel, non un colaborador, senón un aliado e realmente un exemplo magnífico de magisterio e de coherencia plena. Esta coherencia, como despois nomearemos tamén, non entraba para nada, en absoluto, no regime autonómico que se instaurou a partir de 1981. Entón, Manuel, parece que toda esta película, todo este filme histórico
inflúe directamente ou aínda determina unha parte non pequena da súa obra. É así? Con certeza, Pilar. O teatro, precisamente, por ser unha disciplina artística que vive en conexión directa ca sociedade, é a que máis acusa esa influencia. É tamén a parte máis subvalorada da obra literaria de Carballo. Baste con vos dicir que a que a meu ver a súa mellor obra, A sombra do Orfeo, non pisou aínda as táboas, non coñeceu aínda unha representación. Isto chama especialmente a atención porque Carballo é un home, posiblemente un dos autores maiores do noso teatro, e o Centro Dramático Galego, no ano en que lle foi dedicado o Día das Letras, non escolleu nin esa obra, nin ningunha outra para programar. Tamén, infelizmente, o ano do Covid. Mas iso non é justificación, porque a programación do CDG, de calquera grupo teatral, estaba feita antes de a pandemia se declarar. Ese non chegar á escena é particularmente relevante en Carballo, porque, como ben dicía, el non escribía teatro para ler. Na verdade, teatro para ler eu non sei o que é, porque se é para ler non é teatro. O teatro é texto para a representación. E tamén o dixo Carballo, o autor non escribe a pensar na beleza literaria das réplicas, escribe a pensar en como o seu texto se vai converter en conflito dramático vivo sobre a escena por obra do traballo dos actores, do director de escena e de todos os envolvidos na montaxe dunha obra teatral. Carballo ten un oficio dramático francamente inhabitual na tradición do teatro galego. E non espanta porque a vida do noso teatro foi sempre descontinua e o oficio nace da práctica. No teatro, como en todas as artes, non chega a conter talento. É preciso dominar as chaves, a técnica diso que chamamos oficio. A falta de capacidade, precisamente, para ver ese oficio que hai nos textos teatrais de Carballo explica a súa valoración de que foi obxeto por parte de algúns críticos. Eu recomendo-vos que leades A sombra do Orfeo, Auto do prisioneiro, Farsa das Zocas, como se as fosedes levar a escena. E se houber no centro un grupo de teatro, representade algunha destas obras. Mesmo podedes apoiarvos no meu libro Elucidacións na sombra, porque eu aí doulle moito traballo feito ao director de escena e aos actores. Desvamos de pouco tempo e, por tanto, eu vou levarvos a un ano concreto da vida de Carballo ao que Pilar xa fixo alusión, 1948. Está Carballo privado dos seus dereitos políticos, da capacidade de exercer a súa profesión, vive mal a base de dar aulas, está marcado, e con todo, ele é capaz de escribir nese ano das maravillas da súa produción dramática 3 pezas, 2 das cales de primeirísima calidade, A sombra do Orfeo, Farsa das Zocas. É curiosísimo como, na miña preferida, A sombra do Orfeo, Carballo consegue que a penuria que o abafa non se manifeste en absoluto. Está ese mundo cunha palabra que a mí me gustaba moito nos meus tempos escolares, elíptica. Carballo escribe como se o franquismo non existise. E iso non é un xesto escapista, non é unha fuxida, é unha forma de protesta activa, porque o que fai é aniquilar, apagar, borrar esa presión abafante que sobre o país nese momento se está a exercer e anticipar unha Galiza diferente, unha Galiza onde as clases sociais falan galego con normalidade, onde a vida cultural se desenvolve, onde os artistas, traballadores da cultura, pintores, músicos, poden vivir do seu traballo, cousa impensable en 1948, e se ben repararmos, aínda hoxe. Tamén quero suliñar a inmensa variedade da creación dramática de Carballo. Tocou xéneros moi diversos e con asuntos sempre diferentes. O único que é común a todas as obras é o seu apurado oficio como autor dramático e o carácter radicalmente á altura dos tempos, actual, moderno, se quixerdes, das súas obras. Carballo parte da tradición que en cada momento lle interesa e reelabora desde a estética artística do século XX, con toda a inteligencia, sabendo separar a fariña do farelo. Vou vos por un exemplo na obra de Carballo máis veces representada, Farsa das Zocas. Basease nunha historia tradicional e case costumista, no sentido en que repinta un mundo rural e os personaxes vistos na altura como típica e até tópicamente galegos. Porén, Carballo, cando os personaxes chegan á escena, fai que se autopresenten para facer andar a obra. E deste modo, o que nos propón é un xogo completamente diferente. A representación transcorre ante nós como tal facer teatro. E nós, en lugar de termos ali, como no realismo clásico,
unha imaxe do mundo, que somos convidados a ver como voyeurs impotentes, descomprometidos, somos chamados a outro xogo onde vemos teatro sabendo que é teatro. E dese modo é como cando soñamos e sabemos que estamos a soñar. Mas iso está feito sen ninguna pretensiosidade, ao contrario, con moitísima retranca, como cando un personaxe lle pregunta a outro se saiu a escena para falar co público ou para falar con ele. E ese moverse no límite entre a escena e a sala xa nos leva a outra característica do teatro de Carballo, o explorar os límites do realismo ou da realidade e mesmo de moverse entre o real e o fantástico, cousa que xa vemos na farsa das focas, mas que se estende a toda Isabel, unha peza de 1945 que parece ir ao encontro de filmes estadounidenses realizados nesa época, mas sabendo moito ben o que funciona sobre a escena e non funcionaría ben en máis lado ningún. Falei dun xogo entre o real e o imaginario, dun diálogo intelixente con múltiples tradicións clásicas e modernas, e iso ten unha realización espléndida no Auto do prisioneiro de 1969. Contanos a historia dun home que está encerrado nunha prisión, nunha torre prisión, que non encerrou foi o seu pai. E nese día, que transcurre a obra, o noso home cumpre 30 anos. Toda a súa preocupación é saber por que está ali, por que foi encerrado polo seu pai, porque o seu pai non se comunica con él, porque non lle envía unha mensaxe nese día, ese pai que nunca viu. Soa vos a La vida e sueño de Calderón? Pois sí, mas Carballo desenvolve o tema nunha dirección completamente diferente en conexión coas tradicións do século XX e coa teatro do século XX. Non vos lo vou contar. Lede Carballo, deixo agora que Pilar vos fale da obra narrativa daquel que para os que o coñecemos era, e non por boas razóns, o mestre. Imos comezar neste caso polo final e non polo comezo, e explícome. En 1984 o profesor vai publicar 7 pezas que integrarán un volume que dará en titular Narrativa completa. Estas 7 pezas levan por título A xente da Barreira, Os señores da pena, O lar de Clara, As pitas baixo a chuvia, Os tumbos e a cegoña e Aos amores herodios. Entón aquí imos diferenciar nestas 7 obras, por un lado, un cuarteto de pezas máis breves, que son contos, son relatos, O lar de Clara, As pitas baixo a chuvia, Os tumbos e a cegoña, que son claramente autobiográficos e relativos, sobre todo, ao período da súa infancia. Realmente é un cuarteto narrativo delicioso, porque a través de un encubrimento de personaxes, no fundamental, ao que nos imos referir o lar de Clara, imos coñecer moitos pormenores da súa infancia, da súa adolescencia e de sucesos dramáticos que o marcarían por moito tempo. Con 8 anos e medio, Ricardo, sendo, por tanto, un neno, sofre a perda da nai, mais despois tamén a da súa madriña. Tamén falecen 2 irmauciños pequenos. Fan del un home serio, máis grave do que correspondería a un rapaz. Isto el vai no confesar no mesmo relato, mais sobre todo despois tamén en poemas xa posteriores. De maneira que aquí temos tamén un coñecemento, diríamos, cinematográfico da súa cidade natal de Ferrol, sempre presidido todo o relato por unha sobriedade, unha economía de recursos que o fai moi áxil e de unha leitura realmente moi amena. As pitas baixo a chuvia refere unha anécdota infantil que dá conta de un carácter moi protector, neste caso, de galiñas no campo, polas que el se apena moitísimo porque ve que se mollan cando chove, e os adultos non teñen maneira de lle dicer, de convencelo para que non se atristure porque as galiñas neste caso non padecen. En fin, hai unha peza fundamental neste conxunto que merece xa un subliñado, A xente da Barreira. A xente da Barreira está, ao igual que pezas do teatro que Manuel acaba de lembrar, está comezada en Ferrol
no ano 1948. En 1949 fúndase a editora Bibliófilos Gallegos, convoca mesmamente un premio de narrativa. Esta novela concorre a él e obtén o premio e, por tanto, será publicada en 1951. Atención, ted en conta, unha novela en galego en 1951 en tempos de absoluta miseria e absoluta represión recruada ou acentuada, porque a represión do galego ven de moito máis atrás que o franquismo, de moitos séculos atrás, mas, en todo caso, reavivada esta represión ou recruada na ditadura. E ben, que valor enorme, a parte do seu estrito valor literario, que valor enorme posúe esta novela. A de proclamar o pobo galego existe, a cultura galega existe, e eu propositadamente, o autor, naturalmente, quero reatar este presente in misericorde con un pasado de poucos anos atrás, pero naturalmente que eliminado por esa marcha histórica, eliminado ou reprimido. Entón, é unha novela que implícitamente está de maus dadas con Otero Pedraio, que analiza na zona do interior da Galiza, en concreto, en terras de Lugo, o declive dunha clase social, a fidalguía, que estaría chamada teóricamente a ser ou continuar sendo a clase dirixente galega, mais que non exerce este papel en absoluto. Mais hai unha segunda novela que é, por antonomasia, a novela en singular de Carballo Calero, que non está integrada neste conxunto porque foi publicada en 1987 e que mereceu até 1990 3 edicións, o cal dá conta do seu bon suceso de leitores e, por suposto, crítico tamén, que mereceu o Premio Español da Crítica e que realmente é a súa novela antonomásica. Como en toda boa novela grande, neste caso romance, de varios centos de páxinas, hai varias novelas no seu interior. Hai autobiografía como subsolo, mas hai un retrato sociobiográfico de toda unha xeración daqueles mozos e mozas, estudantes en Compostela nos anos 20 e 30, que despois viron truncadas as súas vidas de forma tráxica por mor da Guerra Civil Española. Naturalmente, hai toda unha parte central que se ocupa deste acontecemento dramático. Hai, inclusive, todo un xogo de espellos, unha técnica novelesca chea de innovación e de risco tamén, e de ambición, no sentido de consolidar esa novidade na novelística galega, e é que o personaxe que dá nome á novela, Scorpio, porque nace nese período do horóscopo, non vai falar en por sí nunca, senón que vai haber toda unha ópera de voces, unha polifonía, unha coralidade que se vai sentir subxugada por el, imantada por este personaxe, Rafael Martínez Piñeiro, e que vai nos ofrecer sucesivas e complementares visións del. Por tanto, a obra tamén interroga moito sobre o problema da identidade real de todas e todos nós. Quero convidarvos a que no final da obra, da novela, podades utilizalo, podades lelo ou relelo, xunto coa novela inteira, claro está, pero para aproveitardes ese final sobrio, esquemático, pero nun momento histórico fundamental, o remate desgrazado da Guerra Civil Española e o comezo dun novo confronto bélico mundial, a Segunda Guerra Mundial, en 1939, pois un personaxe que ten algo tamén dobrado de Carballo Calero, Salgueiro, chamase na novela, pois expresa xa
en palabras moi sobres, pero moi sentidas, moi emotivas, o seu desacougo ante ese mundo que agoniza e ante os enigmas do mundo novo que vai vir. Relede ou lede, por favor, este final, porque está cheo de incitacións para coñecermos a historia mundial, a europea, pero, por suposto, tamén a nosa propia historia, a historia da Galiza. Que, na verdade, Carballo era un polígrafo. Non ten nada a ver con ese aparato que coñecedes polas series estadounidenses. Un polígrafo é alguén capaz de escribir textos moi variados en diversos xéneros de ficción ou de pensamento. Mas nin iso esgota os talentos de Carballo, porque Carballo tamén era un gran orador. Ora, con todo, como dixo Pilar, Carballo sentíase e era, sobre todo, poeta. Poemas foron os primeiros textos que publicou, e poeta continúa a ser toda a vida, mesmo no período en que era coñecido, sobre todo, como gramático, como profesor, como crítico literario. E por iso foi unha enorme sorpresa cando 20 anos de espléndidos poemas saíron á luz en 1982 en Futuro Condicional, con que completaba unha compilación publicada dous anos antes do resto da súa obra poética. Con todo, o recoñecemento del como poeta, un dos maiores do século XX galego, non foi fácil. E para iso axudaron inmenso os seus dous últimos libros, dúas obras primas ou dúas obras mestras. Cantigas de amigo e outros poemas de 1987 e publicado xa póstumamente en 1990, Reticencias. Eu recomendo sempre, como porta de entrada para a poesía de Carballo, Cantigas de amigo. Por qué? Porque contén magníficos poemas narrativos, espléndidas historias en verso que poden interesar mesmo a quen cree non gustar da poesía. Da poesía de Carballo podería falar longamente, mas vou aproveitar que un poema podemos lelo no limitado curso desta palestra para ir direitiño ao encontro cos textos. É un poema de futuro futuro condicional e escollino porque trata o amor dunha forma un pouco visitada. É o amor entre dous amantes xa velliños, que saben que a morte pode chegar en calquera momento para os separar, mas que non queren preocupar ao outro, non se atreven a confesar ese temor ao outro e pensan que o outro non se decata. Leámoslo. O amante di, vendo avanzar. Aínda está viva, e a amante avanta, e ao velo a él, aínda está vivo, di. Un intre, a angustia afrouxa o nó. O afastamento aínda é futuro. Aínda parella, os dous sorrín crendo ocultar o seu segredo. A súa saudade anticipada cada un ao outro. O magoado no mañá, o ditoso no hoxe. Crendo cada un que o outro non cree. Os dous sorrín tras do sorrir, crendo ocultar o seu segredo cada un ao outro. A aniñar paxariños esterrecidos na ponla frágil dun presente cuxo incesante pandear cree cada quen que outro non ve e quere que non vexa outro. Engano tenro, disimulo desesperado dun amor que avanta a morte sen querer que cara ao amor avante a morte. Os dous sorrín, e hai entre os dous a mentira do seu sorrir, falsía de amor verdadeiro, e cada un leva só a súa cruz, secretamente, pois non cree que haxa outra cruz que a súa entre os dous. E cada día, o se atopar, a mesma angustia inacabável, o mesmo consolo mesquiño, aínda está viva, o amante di, e a amante di, aínda está vivo. Todos vos coñecedes as cantigas, e sabedes que os amantes, as cantigas, din que morren de amor. E ese vínculo entre o amor e a morte atravesa toda a historia cultural do Occidente, desde os trovadores até o filme Titanic, con momentos tan brillantes como o Romeo e Xulieta de Shakespeare, ou máis preto de nós, Inés e Pedro, a galega Inés de Castro, que tanto amou o rei Pedro de Portugal e cuxas tumbas están enfrontadas no mosteiro de Alcobaza de modo a se encontraren cara a cara o día en que resucitaren. Ora, todas estas historias estamos a falar de xente nova, case tan nova como a vos. Romeo e Xulieta eran dous adolescentes, os amantes de Titanic tamén eran a xente nova. Parece que o amor e a paixón son cousa da mocidade, que os vellos non poden nin deben de enamorarse. Reparaden que estou a evocar unha obra de teatro de Castelao, os vellos non deben de enamorarse. Mas se Carballo lembra Castelao, e de certo que o lembra, aquí non é a través desa peza, é a través dunha das cousas, aquela que comeza dous vellos que tamén tiveron mocidade, que se coñeceron nun baile, que logo se casaron por amor e que viviron amándose tolamente.
Carballo Castelao contradí o lugar común. Os seus personaxes son vellos. En lugar de se aborreceren xuntos, continúan a amarse con paixón. Ora, aquí, o que pode afastar os amantes non é un obstáculo externo, como as familias que querían separar Romeo e Xulieta, ou a María e o Toni de West Side Story, ou as intrigas políticas, como a Inés e Pedro. Antagonismos que acaban provocando a morte dos amantes e, por tanto, sobre a morte dos amantes fan nacer un amor inmortal que fascina as xeracións e os públicos do libro e os espectadores durante séculos. Agora, no poema de Carballo, é a propia morte o obstáculo que pode vir separar os amantes e que entón actúa como un intensificador da vida, porque cada día pode ser o último nese amor. Reparade en que o poema xira ao redor dun movimento de aproximación dos amantes no espazo. O amante di, vendo avanzar, e el avanza, e aproxímase a él, e ela a ela, e os dous viven a alegría do reencontro diario no sorriso que partillan, o sorriso do ser amado, onde se esconde unha falsía de amor verdadeiro. Isto é, o amor verdadeiro enmascárase de engano tenro, disimulo desesperado, da mesma forma que a felicidade de estaren xuntos e de se volveren unir nese sorriso vai da man dunha angustia inacabável, que só admite, só recibe un consolo pobre. Ese é o sentido que ten o termo misquiño no poema. Como ben di o texto, é un amor que avanza para a morte sen querer que a morte avance para o amor. E así, o amor paixón das cantigas se reelabora e adquire forma nova. Ora, a literatura e a arte son a literatura é a arte da palabra, e por iso a forma de dicir é tan importante nela. Chamo a vosa atención apenas para un pormenor da forma. Podemos dicir deses amantes que, no xogo que vos describen, están metidos nunha danza en que van trocando as súas posicións. E iso exactamente é o que fai Carballo cas palabras que contan a historia dos amantes. Acontece o mesmo dos dous lados, con sutis diferenzas, porque a arte é iso, o xogo do repetido e do diferente. No poema ides ver marcados os elementos que se repiten nesa danza. Dice o mesmo de dúas formas, como dúas, similares, mas con variación, son as formas en que eles din o esencial, aínda está viva, aínda está vivo. E ese xogo alternante dos puntos de vista e das palabras ten tanta forza que até reactivan o que podería parecer unha metáfora sobada, aniñar paxariños estremecidos e asustados, na ponla frágil dun presente en incesante pandear, curvándose pola forza do tempo que nunca se detén, mas que tamén é vida, aínda. Reparden que a palabra aínda se repite 8 veces no poema. O resultado de todo é realzar a grandeza da nosa fragilidade, a fragilidade dos seres humanos, que non somos nada, e, no entanto, somos capaces de todo para facer da vida algo que, se iluminada polo amor, paga a pena vivir até o último momento. A esta altura da nosa palestra, ficou en evidencia a condición de autor teatral grande, narrador grande, poeta grande que tiña Carballo. Porén, durante larga parte da súa vida, Carballo foi coñecido sobre todo como crítico literario, e non por acaso, porque a súa obra tamén é enorme nesa área, e a él debemos a primeira e a mellor historia da literatura galega contemporánea de que dispomos, coa particularidade de que foi elaborada en solitario, coa única axuda da súa familia e algún amigo que lle chegaba aquí a colar documentos. As primeiras palabras da historia da literatura galega fixéronse memoráveis para nós. Concibo a historia da literatura galega como exposición das realizacións e do desenrolo da fala galega no orde literario, pondo fin a calquera ambigüidade sobre o que é e o que non é a literatura galega. Non sei, Pilar. Evidentemente. É moito horas, como moi ben acaba de lembrar Manuel Castelao Mexuto, de subliñarmos unha característica psicolóxica do noso profesor de Carballo Calero, unha outra que podemos denominar claramente cívica ou política ou patriótica. A primeira é a súa modestia, é dizer, é a modestia da persoa sabia. Convén subliñar isto hoxe, porque hoxe vivemos rodeados e rodeadas, como ben sabedes, de divos e de ídolos que non teñen, infelizmente, o menor valor. Tanto Manuel Castelao como eu mesma fomos alumnos de don Ricardo nas aulas universitarias de Santiago de Compostela. Pois ben,
A aquela altura, coñecíamolo non só como profesor, senón como estudioso da lingua e da literatura galega, como autor de aquela monumental Historia da literatura galega contemporánea que coñece o seu primeiro volume en 1963 e que xa nos servía a nós, naturalmente, de grande fonte de coñecemento. Entón, aquí temos que lembrar, neste apartado xa, que el demostra as claras como o ensaio non é un subxénero menor, senón un auténtico xénero literario. É dicir, el coloca todos os seus dotes de docente, todo o seu coñecemento da didáctica e da pedagogía, con alumnados, ademais, moito diferentes, pero máis tamén toda a súa sapiencia e toda a súa sabedoría ao servizo da boa recepción. Entón, aquí temos un ensaio especializado que se vai esmerar en darnos a coñecer a profundidade e a riqueza de figuras centrais da literatura galega, Cabanillas, Castelao, Otero Pedrallo, pero de unha forma estelar Rosalía de Castro, porque aquí na Coruña, na cidade da Coruña, na Real Academia Galega, o 17 de maio de 1958, el ingresa nesta institución cun discurso realmente definitivo sobre a nosa escritora fundacional, pero despois a través de unha ramificación de tratamento de moitísimos máis temas e críticas e estudos, artigos, mesmo artigos de prensa que manexan perfeitamente os dotes do bon comunicador para se dirixir a un público masivo, textos na derradeira década de vida dunha importancia fundamental. E el foi puntualísimo, foi moi dilixente na análise da nova situación legal ou sociolegal do galego, porque aí, en lugar de contar cunha cooficialidade territorial ou persoal, máis que fose verdadeira, en lugar de contar cunha política interna á comunidade autónoma galega que realmente favorecese a implantación crecente do idioma, todo se desenvolvía a base de limitacións, a base de atrancos, a base inclusive de legislación directamente represiva. E todo isto contou coa súa análise e co seu, diríamos hoxe nós, por aproveitármonos do seu magisterio, co seu ditame. Foi, como xa Manuel lembrou tamén, un orador extraordinario. El pon o ramo a unhas xornadas que dan lugar en abril de 1986 a fundación da xa hoxe veterana Mesa pola Normalización Lingüística, colaborou coa Asociación Sociopedagóxica Galega, coa Asociación Galega da Lingua, coa Asociación de Escritores en Lingua Galega, con toda unha rede pedagóxica, cultural amplísima que o tivo a él realmente, como antes indiquei, como un aliado. Por tanto, temos un mestre fundamental cuxas palabras, e con elas coido que pola miña parte se pode concluir, está a indicar aínda hoxe, en pleno século XXI, o camiño fundamental. El escreve hai 40 anos, imaginado en 1981, un artigo titulado O uso do galego para todo, onde establece, en palabras que todas e todos podemos entender e podemos practicar. Unha lingua non pode perpetuarse se non se exercita. Unha lingua non pode realizarse se non se proxecta sobre un mundo real. Se queremos de verdade que o galego viva, temos que facelo viver todas as vivencias da sociedade actual. Non só as vivencias estéticas, senón tamén as vivencias do uso coloquial, do uso comercial, do uso notarial, do uso administrativo, do uso religioso e do uso político. A lingua galega ten que ser a lingua normal dos galegos. Esta mensaxe, esta especie de telegrama, ou diríamos hoxe un pouco bobamente, de WhatsApp final, realmente coido que constitúe, que continúa a ser unha mensaxe de necesidade e de exemplo e, naturalmente, de convite para todas e todos nós. O único pilar que podo acrescentar ao que xa dixeches é relembrar
un dos aspectos, o único aspecto que non tratamos explícitamente no curso desta palestra do que é o legado de Carballo. E é a súa tentativa de levar a lingua ao reencontro cas súas raíces, de reintegrar a lingua dentro do romance hispánico occidental, dentro da lusofonía, que tantos problemas se causou ata o extremo de ser un verdadeiro excluído, a pesar de que os que o excluían negaban con énfase e continúan a negar que fose obxecto de persecución ninguna, cando a todos nos consta como así foi. E eu quero subliñar a trascendencia deso porque vai ao encontro da mensaxe que ti acabas de resumir esplendidamente. Acabas de formular o que é a súa mensaxe fundamental e título do teu próximo libro, Rectificar a Historia. E ese rectificar a historia está directamente ligado ao seu modelo de lingua. Por iso Carballo era tan coidadoso e tan prudente nas súas propostas nese terreo. O que el pretendía non era impor nada, era que a sociedade decidise no curso do tempo sobre o futuro da lingua. Coñecendo. Por que? Porque calquer decisión sobre a lingua é unha decisión sobre o futuro da cultura e da identidade dese pobo na medida en que a lingua é un elemento fundador, un elemento absolutamente constructor do que é esa identidade e dese pobo. Por iso, as súas mensaxes son, nese sentido, tan pertinentes entón e agora. Porque eu quero subliñar, por último, a actualidade tremenda de Carballo. Carballo está vivo, en canto aos que o perseguían, os que o denigraban e continúan a denigralo cada vez que poden, con acusacións insólitas como a de machismo, como se Carballo fose máis machista que a media do seu tempo, cando era moitísimo menos. Curiosamente, eles camiñan para o esquecemento, e Carballo está vivo, a súa mensaxe está viva, e a súa lección, rectificar a historia, por Galiza outra vez nos eixos, ten hoxe tanta actualidade como entón, senón máis.